Casos como o que hoxe imos a coñecer que ten a unha muller, Isabel, como protagonista, que vive en Santiago, está agora canda Alba. O seu problema contámoslo xa nalgúnha ocasión aquí no Termómetro, porque por desgracia é moi común en moitas comunidades de veciños. Esta muller, Isabel, vive nun segundo piso, nun edificio sen ascensor. Alba, literalmente, pois está atrapada na súa vivenda. Algo que parece inconcebible na época na que estamos, pero que, por desgraza, hai moita xente que ten este problema. Estás canda ela, Alba, contanos. Bos días, compañeiros, e estou canda Isabel, que como ben acabades de dicir, pois vive prácticamente atrapada na súa casa porque sae o xustiño, vive nun segundo piso sen ascensor, ten problemas de mobilidade que ora ela nos vai a contar, e claro, sair á rúa, Isabel, bos días, é unha tarefa un pouco complicada, non? É complicado, é complicado. Teño problemas de espalda, o que me cheva que as pernas non funcionan ben. Entón, baixar e subir escaleras é moi complicado. Es que costa tanto que uno non se imagina lo que es subir 2 pisos, que non é nada. E, sin embargo, para mí é moitísimo. E claro, todo ben porque non hai ascensor no edificio e eso, como dicía eu antes, tente a estar aquí prácticamente sair da casa para o indispensable. E acompañada sempre. Eu non podo sair sola da casa. Teño que ir con alguén que me axude a moverme. Claro, porque ademais, compañeiros, contábame ela antes, nos para entrar aquí, claro, xa non é solo os 2 pisos que hai que subir, senón as barreras arquitectónicas que hai na propia rúa. Exactamente, vivimos como nun foso que ten, non sei, son 4 escaleiras, pero que tampouco son iguales de alto, e entonces es un tropieza aquí, tropieza allí, tropieza en el... Alba. E como é vivir prácticamente todos os días? Supoño que... Dime, Rocío, dime, compañeira. A ver, eu a primeira dúbida, Isabel, porque creo que nos estás escoitando moi bons días, por que os veciños non queren pôr o ascensor? Eso é un misterio. Eu fixe unha reunión precisamente para falar do ascensor e arreglar a fachada do edificio. Non Es que como vou para Lola e do edificio, en ambos casos pareceulles moito para non darles lo que ellos querían. Así que estamos sin ascensor e seguiremos sin ascensor. Pero claro, Patricia, agora mesmo a lei non obriga as comunidades de veciños a pôr un ascensor, se alguén o pide. Eu aquí teño moitas dúbidas legales, Luís. Claro, eso xa falamos no seu día, non? Efectivamente, se alguén o pide, evidentemente sí que sería preceptivo, pero despois está o tema económico, non? Porque, claro, esa é a letra pequena da lei, non? Que realmente, claro, non pode ceder de certa cantidade, non? Entón, claro, pois moitos agárranse a eso. Eu o que non me entendo é que en pleno século XXI, xa no 2025 prácticamente, que haxa casos así, que esta señora este atrapada na súa vivenda, que realmente os organismos públicos non actúen, porque claro, é que realmente pareceme totalmente inconcebible. Sí, Alba, eu quería preguntarlle, non sei se vostede puso o seu caso en coñecemento do Concello, porque hai outras persoas na súa situación que votaron man dos seus respectivos consistorios e si conseguiron solucionalo ou desatascar un pouco o tema. Eu entendo que o problema é basicamente económico, que os seus veciños o que non queren é asumir a derrama, pero vostede ten un pouco a lei da súa parte, non sei se tentou falar co Concello da súa localidade. Sí, pero el tema non é solo por la derrama. El tema é que aquí, cando veu o arquitecto do Concello, dixo que o Concello non permitiría por un ascensor que non fora por la parte de atrás. E nos quita toda la cocina. Claro. Me queda un cuadrado donde cocinar. Me quitan todo Claro, esto. se podría facer obras dentro das propias casas do edificio, compañeiros. E, oye, eu teño aquí mi comedor diario, que lo pierdo, bueno, pero aí está la lavadora, tamén lo pierdo.
Isabel, No sé, aún así, quiero ascensor. Claro, porque, Dígame, Isabel, como é o teu día a día? Porque aquí estamos falando, bueno, pois, de que apenas podes... Ti como levas? Como estás? Yo bien contenta porque ya me he acostumbrado. Eu levántome, fago as cousas de casa con moita calma, ven a miña filla para axudarme e, por exemplo, ven miña irmán, me pasa a aspiradora, me limpia as lámparas e logo, si quero salir de casa, llamo a unha dellas e voy. O sea, Ese é dependes mi día a un pouco da axuda, María. Tamén pasa moito, a ver, nos edificios, pero pasa moito Sí, nas claro. casas tamén, que nas casas había moita costumbre de facer casas de planta alta e agora temos o problema de que, por exemplo, a miña abuela, que agora é maior, ten unha mobilidade máis reducida e para subir á cama ten que subir as escaleiras, temos como 12 escaleiras bastante pinchosas, as casas son todas 2 pasos para a cociña, 2 pasos para o corredor, para subir á cama temos 12 escaleiras, donde ten que axudarlle miña nai por atrás e gracias aos pasamanos, por que non se fan as casas todas de unha planta, co cómodo que é o baño, a habitación? Que non hai superficie. Pero na aldea hai, sobra nos terreno. Claro. E a ver, nos edificios hai que solucionar o claro. tema do ascensor, pero nas casas xa deixar de facer 4 pisos que non viven 10 personas, que viven 2 solas. Temos fallado, temos as habitacións e temos as escaleiras por toda a casa. Incomodísimo pon a silla de rodas. O sea, inviable. sí, señor. Logo hai que baixar unha cama para un salón que temos tan curioso que a chimenea, baixar unha cama que xa tes ali todo desmantelado, pero é a solución. Ou unha rampa, Efectivamente. ou unha cama no comedor, como se están vendo casi todas as aldeas con cama no comedor pola xente maior, ou logo xa vivir con nós nos pisos, pero non queren, porque non queren marchar da súa Sabes casa. que di o Instituto Galego de Estatística deso? Que 8 de Claro. cada 10 vivendas en Galicia non están preparadas para que a xente embellezca nelas. Efectivamente, están preparadas para Oito xente de nova, cada 10. para xente É que unha anderes nova. barbaridade. No, Unha comunidade como a Claro. nosa, tan embellecida. Isabel, sí. Y además hay casas en la aldea, porque donde vive mi madre, que está aquí a 10 kilómetros, teñen a habitación arriba. Tuvieron que bajar la cama para la abuela. Pero tienen escaleras por fuera, que cuando hay helada no se puede salir de casa. Digamos que aquí, Isabel, estás nos tan describindo como yo. dous problemas. Por unha banda, a derrama, que é moi cara polo que nos estás dicindo, pero por outra banda, Sí. a propia estructura do edificio que fai complicado por un ascensor, aínda que ti dis que estarías disposta a renunciar ata a cociña con tal de colocalo e poder sair, sen depender de ninguén, entendo, non? Claro, porque eu tamén entendo que é fundamental, é básico ter un ascensor a estas alturas. Yo non creo que ningún edificio teña que obligatoriamente subir escaleras para llegar a tu casa. Pois, Isabel, facémonos cargo desa demanda que, como dicíamos, pois afecta a tantas persoas, por iso insistía eu no teléfono do programa, por se alguén nos quere facer chegar a súa denuncia, mandamos un biquiño moi grande dende o termómetro e moito ánimo, Isabel. Grazas por atendernos. A vos, gracias. Bueno, pois un biquiño moi grande para Isabel e que terrible, Manel, que haxa tanta xente, como dicía agora Patricia, nesa situación Me tan pasa, mira, unha como tan frustrante, presidente da comunidade. Eres presidente da comunidade? Temos o problema, eu me acordo, eu comprei un entresuelo porque vivín nun quinto sin ascensor, e el siguiente comprei un edificio moi parecido, comprei un entresuelo. Non é o mesmo precio do entresuelo, que son menos metros, que o quinto, que era baratísimo cando se comprou. Ora queren poñer o ascensor, que é prohibitivo poñer o ascensor ali. Unha, porque cando viñeron co proxecto, a mí me quitaban a cociña. Dixen, non teño problema, sacarme a cociña, me pagades o piso e eu me voy. Claro, non me vou quedar sin cociña. E outra, pola estrutura do piso, é unha obra inviable. Vale máis o ascensor que o valor do piso. Entendes? Sí. Claro, pero os veciños tamén se enfrentan moito. De momento son todos novos. Me parece que o máis vello que hai ali son eu. Entonces, claro, se enfrentan moito. Ti compras un piso nun quinto, moito máis barato co primeiro, a mellor con diferencia do doble de cartos, e non podes equiparar que o do quinto, que lle vai revalorizar moitísimo piso, paga o mismo que o do primeiro. Eu non vexo lógico na miña forma de pensar, Que hai un E eu que tiña que pagar o ascensor sin
utilizalo, porque non podo utilizar e se me carga o ascensor. Entón, que fago eu? Vendo o piso e me vou, me acomodo. Lle vendo o piso a calquera dos do quinto, non teño problema. Sí, non, o problema é moi complexo, É moi a solución, dende logo, non é simple como sucede sempre nestas cousas, pero a verdade é que sempre escoitar estes casos persoais, que non é a primeira vez aquí no termómetro, a verdade é que deixa un, en fin.